Oye, pois, Udite, moi bons días a todos e a todas. Grazas pola vosa presencia nesta segunda rolda de prensa que realizamos esta semana posterior á Xunta de Goberno porque o Venres Santo motivou que se aprazara para este luns. E vamos a comenzar, e o facemos porque vimos de mobilizar máis de 3 millóns de euros para a lingua, deporte, investimentos en concellos e benestar social. O detalle, 150.000 euros para melloras en instalacións deportivas de Bueu, 200.000 euros para servicios de normalización lingüística en 9 concellos, 2,1 millóns de euros para que 10 concellos realicen investimentos, afronten gasto corrente e contraten persoas desempregadas ao abeiro do plan máis provincia. E logo, fora do que os asuntos da Xunta do Goberno, pois quero dar conta do reparto de máis de 600.000 euros correspondentes ás axudas básicas de emerxencia. E, por outra banda, falaremos do balance dos datos turísticos do mes de marzo e tamén adiantar a información relativa á Gala de Turismo que celebraremos a próxima semana. E comezamos e facémolo con deporte, concretamente de novos recursos do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas, porque aprobamos 150.000 euros que irán destinados ao Concello de Bueu para sufragar as obras de reforma enerxética e rehabilitación integral do pabillón de Veluso. Con recursos provinciais, Bueu poderá solucionar os problemas construtivos desta instalación deportiva do pabillón de Veluso, que se traduce en filtracións e humidades, e, ademais, vai permitir dotar dunha nova pista de xogo para albergar competicións oficiais. Así que seguimos avanzando, como cada semana, destinando recursos aos concellos para provocar unha modernización das instalacións deportivas como nunca antes se fixera ao abeiro deste segundo plan de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, o dobre que o ano pasado. E de deporte pasamos á lingua, porque hoxe aprobamos destinar 200.000 euros para a creación, mantemento e reforzo dos servizos de normalización lingüística de 9 concellos da provincia. Repártese así o 100% dos recursos dispoñibles para esta liña de axudas e que vai beneficiar aos concellos de Cangas do Morrazo, Salceda de Caselas, A Cañiza, A Estrada, Moaña, Ponteareas, Redondela, Valga e Vilagarcía de Arousa. Enviaremos o detalle nas notas de prensa posteriores, pero para que vos fagades unha idea, os concellos van recibir ao abeiro desta liña de axudas entre 18.000 e 35.000 euros. Así que seguimos avanzando, destinando recursos para promover o uso da nosa lingua, unha das prioridades que temos, e favorecer o seu impulso desde os concellos. E ora vou a rematar cos asuntos que foron incluídos na Xunta de Goberno e que teñen que ver con novos recursos do Plan Máis Provincia 2025, porque aprobamos 2,1 millón de euros para que 10 concellos realicen investimentos, afronten gasto corrente e contraten persoal ao abeiro destas 3 liñas deste Plan Máis Provincia. En concreto, falo dos concellos da Estrada, Barro, Campo Lameiro, Cangas, Fornelos de Montes, Gondomar, Mondariz Balneario, Moraña, Salceda de Caselas e Vila de Cruces. E, como é habitual, tamén remitiremos as notas de prensa que a información detallada destes investimentos en cada un destes concellos. Pero vos adianto que, no caso de Cangas e Gondomar, recibirán preto de máis de 500.000 euros para completar o financiamento dos seus proxectos que foron xa aprobados ao abeiro do Plan Extra. Por lo tanto, estamos a falar dunha financiación que será ao 100% con fondos da Diputación. Logo, ao abeiro da liña 1 de investimentos, tamén aprobamos recursos para os concellos de Barro, Fornelos de Montes, Mondariz Balneario, Moraña, Salceda de Caselas e Vila de Cruces, que van a recibir un total de 950.000 euros para impulsar esos proxectos. Na liña 2 de gasto corrente, 450.000 euros para a Estrada e Vila de Cruces, e, por último, na liña 3 de activación de emprego para contratar
persoas desempregadas, Campo Lameiro vais a beneficiar de 90.000 euros. E xa digo, avanzamos unha vez máis nese reparto de fondos a través do plan de obras e servicios máis ambicioso e con máis recursos da historia da Diputación, e levamos repartidos xa un total de 23 millóns de euros de 48,2 do que contamos este ano 2025. E xa fora da Xunta de Goberno, quero falar de benestar social, porque esta semana aprobamos o reparto de 615.000 euros entre os 51 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia para que poidan atender as necesidades urxentes das persoas que se atopan en situacións ou risco de inclusión social. Son as coñecidas como axudas básicas de emerxencia, e cada un dos concellos pode recibir entre 7.800 e 14.000 euros. E iso vai en función dos habitantes e outros criterios, como pode ser o índice, a taxa de desemprego, ou dependencia ou a renda. Vamos a remitir ao detalle por cada concello do importa a contía total que van a recibir, pero só quero apuntar que destos 615.000 euros, 410.000 van a permitir que os concellos sufraguen gasto corriente, é dicir, alimentación, uso de vivenda, pagamentos de servizos e suministros básicos, entre outros, e o restante, algo máis de 200.000 euros, pois van a ir a destinarse para afrontar investimentos, como poden ser actuacións en vivendas de persoas vulnerables, entre outras cuestións. Así que xa digo, unhas axudas, en definitiva, que están para apoiar as persoas que máis o precisan e que demostran o noso firme compromiso cos máis vulnerables, poñendo especial atención na mellora da súa calidade de vida e na súa autonomía persoal. E tamén, agora, no que se refire, como vos decía antes, ao turismo. A primeira das cuestións é o que ten que ver co balance do mes de marzo do ano 2025, e son datos que proporcionamos e que obtemos do Instituto Nacional de Estadística, por lo tanto é unha información real e contrastada do que aconteceu neste sector, un sector determinante para a economía da provincia. En liñas xerais, podemos destacar que continúa a incrementarse o número de turistas estranxeiros con respecto ao ano 2024. En concreto, o 27% dos turistas que viñeron á provincia de Pontevedra no mes de marzo eran estranxeiros. Foron 22.500 persoas e supón un incremento do 9% con respecto a marzo do ano 2024. Ademais, a provincia concentrou o 30% dos visitantes que chegaron a Galicia e, como sabedes, a aposta pola internacionalización do noso destino é un dos obxectivos da nosa estrategia turística, así que sentímonos moi orgullosos de ver como mes a mes todo este traballo está dando os seus froitos e sigue a medrar a porcentaxe de visitantes estranxeiros que nos visitan. E imos pouco a pouco, traballando, facendo esa promoción importantísima do noso destino no estranxeiro. Estuvemos en feiras como a de Londres, por suposto en Fitur, en Berlín, e seguiremos esta liña nos próximos anos. Vamos a seguir impulsando para seguir captando turistas estranxeiros. Porque, como vos decía ao principio, o turismo é un dos nosos motores da economía da provincia. Sabemos que debemos a seguir traballando na súa internacionalización e desestacionalización. En este eido, pois quero aproveitar que o vindeiro martes, 29 de abril, vamos a realizar a Gala de Turismo. Ímolo facer por primeira vez na historia no interior da provincia. Como ben sabedes, a campaña Cando Volves, sobre a que xira toda a que é a promoción do noso destino para este 2025, tamén ten como protagonista o interior e tiñamos que, lóxicamente, acoller esta gala no interior. Será no Pazo da Toixeriña de Moraña, como vos dicía, o próximo martes 29 de abril ás 19:30 horas. Ímolo emitir a través de streaming
tanto nas webs da Diputación de Pontevedra como Turismo Rías Baixas, e será unha gala dinámica, participativa, que vai contar ca actuación musical de Monte da Pena. Estará conducida pola xornalista e presentadora viguesa Rocío Delgado e vai a xirar sobre os eixos das pezas audiovisual da campaña Cando Volves. E tamén imos ter ocasión de rendirlle homenaxe ás empresas que teñen o distintivo de calidade SICTEC, porque precisamente no ano 25 fai 20 anos que se implantou ese selo de calidade turística na provincia. Así que sabedes que internacionalización e desestacionalización, pero tamén calidade, son un dos obxectivos que temos marcados nesta estrategia turística do destino Rías Baixas, composto polos 61 concellos da provincia. E logo, pois, vamos a seguir avanzando con novas medidas, novos datos que verán a refrendar ese bo traballo que se está a facer desde o Turismo Rías Baixas para seguir sendo un referente a un puntal turístico en Galicia, en España, e creo que tamén podemos decir a nivel mundial. E como sabedes, último venres de mes, celebración de pleno ordinario, já íbamos a unha sesión na que a grandes rasgos imos aprobar unha modificación das bases do plan Máis Provincias para introducir unha apreciación que permita financiar investimentos que, sin chegar a ser plurianuais, se executan en máis de un exercicio económico e nos que os fondos do Máis Provincias son a principal fonte de financiación. E tamén nas bases do plan extra imos a permitir que os concellos poidan financiar a súa parte nas anualidades 25-26. En definitiva, unha nova mostra de comprensión, unha nova mostra de flexibilidade por parte da Deputación para os concellos de menos de 50.000 habitantes, é dicir, 59 dos 61 concellos que compoñen a provincia. E logo no apartado de moción vamos a debatir tres. Unha do Grupo Popular para solicitar ao Goberno de España a aprobación dun Real Decreto que reactive as regras especiais da Lei 2/2012 para que as entidades locais poidamos empregar o superávit en investimentos, servicios e gasto corrente. E logo, dúas mocións do Grupo Socialista, unha para exixir á Xunta que desista do proxecto de Altri e outra para exixir á Deputación e á Xunta que asuman a creación da Vía Verde das Rías Baixas a través dos treitos Pontevedra-Vilaboa-Soutomaior e Pontevedra-Barro-Caldas-Portas. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarlles, e non sei se teñen algunha pregunta para formular. Cantas empresas teñen este selo de calidade? Perdón, cantas? Cantas empresas teñen o selo de calidade? Bueno, é un dato que che podo proporcionar a posteriori porque non o sei, de memoria non. Pero teñen que ser moitas, por iso que, sí, da provincia, sí. Concellos, a Oficina de Turismo Turística, aí na calidade o selo de SICTEC, pois abrangue un amplo abanico de taxis, é dicir, un montón de servicios a disposición dos turistas, ou, bueno, moitas veces pois tamén de nosos que somos pontevedreses, pois que é un número importante. Bueno, pois, oye, teñan unha boa fin de semana. Disfrútenlo. Venga, chao.